Bos días a todos. Damos comenzo ao pleno. Orde do día. Primeiro, pronunciamentos do pleno sobre a urxencia da sesión. Temos que votar como é urxente extraordinario, votamos se o levamos ou non o levamos. Votos a favor? Todos a favor. Vale, o segundo, que é o único punto do día, declaración institucional de apoio a estrategias minerais e aos traballadores da explotación mineira de Penouta contra a paralización da explotación por Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Vai ler a portavoz o comunicado que faemos. Buenos días. Proposta a Corporación Municipal, declaración institucional en apoio do Concello de Viana do Bolo a mina de Penouta. Ante o acordo de paralización cautelar polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia da explotación mineira de Penouta, operada por Strategic Minerals, esta alcaldía quere manifestar o seguinte: cumprimento de todas as normas ambientais. A resolución de concesión da explotación dos recursos da sección C otorgouse cumprindo a normativa tanto estatal como autonómica, en base a cal se estableceron os controis que asustan a actividade mineira á legislación vixente. Strategic Minerals sempre levou a cabo prácticas mineiras responsables e operou dentro da normativa da legislación mineira española. A explotación de minerais da compañía no proxecto de Penouta sempre se mantiveron en estricto cumprimento de todos os controis e requisitos ambientais, incluindo o control da calidade da auga e dos vertidos, o control da calidade do aire, a flora, a fauna e a reforestación das zonas do proxecto Penouta que foran abandonadas polos anteriores operadores hai aproximadamente 40 anos. Trátase, por tanto, dunha zona que desde 1985 non se atopa en estado natural, sufrindo a degradación propia dunha explotación mineira que non tivo nunca un proxecto de restauración como que contempla Strategic Minerals. A empresa, no seu plan de restauración, cumpre cos requerimentos da Declaración de Impacto Ambiental, DIA, e xa está a realizar os traballos de restauración da mina, o que permitirá que se restaure toda a zona históricamente degradada como espazo de boa calidade ambiental, facendo posible no futuro que se integre ao propio protegido existente. Motor de desenvolvemento económico estratégico. O proxecto de Penouta contribúe a economía e emprego da zona na que está situada a mina. Actualmente, o 82% dos seus traballadores son da provincia de Ourense e deles o 75% son da contorna máis inmediata da explotación mineira. É un proxecto estratégico. A escasez de produción primaria de estaño, tantalio e niobio en Europa permite situar a Galicia no mapa internacional, xa que actualmente a mina de Penouta é a única mina en produción de tantalio e niobio de Europa, metais que son clave para as novas economías verdes e digitais. Os metais extraídos son definidos como minerais estratégicos para a Unión Europea e así quedan definidos na súa lista de materias primas críticas. A súa obtención contribúe á autosuficiencia de España en recursos minerais, reducindo así a dependencia das importacións de terceiros países, incluídas as zonas de conflito, converténdose nunha solución de valor para as novas economías. Exemplo de boas prácticas. Strategic Minerals sempre levou a cabo prácticas mineiras responsables. Foi recoñecida dentro da Unión Europea como unha empresa exemplar de boas prácticas en economía circular, seleccionado para formar parte dun estudo europeo para apoiar o desenvolvemento dunha guía de melloras prácticas sobre plans de xestión de residuos para as industrias extractivas de conformidade co artigo 56 da Directiva 2006/21/CE. E dende decembro de 2020, Strategic Minerals é membro da Alianza Europea de Materias Primas. En base ao exposto, proponse ao Pleno do Concello de Viana do Bolo a aprobación da Declaración Institucional de Apoio unánime á mina de Penouta. Ca aprobación desta declaración institucional queremos manifestar: primeiro, discrepamos absolutamente da decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para paralizar a actividade sen motivo nin causa alguna. Pedimos o apoio de todos, concellos, cidadáns, traballadores, sindicatos e empresas para que Galicia non perda unha actividade estratégica de gran valor. Terceiro, que a Xunta de Galicia e Strategic Minerals exploren todas as vías legais disponibles para reverter esta decisión. A Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia e Strategic Minerals, sí. Exploren todas as vías legais disponibles para reverter esta decisión. Cuarto, esperamos e confiamos que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia
Unha vez avaliados os elementos esenciais ambientais e sociais e do impacto que tería a suspensión da actividade da empresa na contorna, reconsidere a súa decisión. Damos a palabra ao grupo do PSOE, se quere decir alguna cousa. Vamos a ver, eu quero decir que non sei, hemos votado a favor da urxencia do pleno, porque hemos votado todos, pero eu pregúntome cual é a urxencia do pleno. Por que despois de 9 días que se publicaron nos medios, nos xornais, a decisión judicial de paralización preventiva da mina, estarse de brazos cruzados 9 días e de repente hoxe convócanos a un pleno cunha antelación de 12 horas, é dicir, ou 16, perdón. É dicir, a xente ten que estar disposta a acudir aquí, sin contar a súa vida privada, a súa forma, as súas necesidades laborales. Había 9 días para juntarnos a toda a corporación. Eu creo que en 9 días estuvo o Concello, o alcalde, de brazos cruzados, con unha inacción total, que non fixo nada. Ahora, de repente, entran as presas. Non sei qual é o motivo. Porque eu entendo que con 9 días a corporación podemos haber xuntado, falar que as forzas sindicais, que patronais e incluso cos ecologistas, reunirnos aquí, manifestar cuáles son as problemáticas, que é realmente o que pasou para paralizalo. Porque usted non sei se está conta unha cosa, nese alegato que está facendo, nese manifesto, están facendo en uns pronunciamentos técnicos, porque non estamos capacitados, nin vostede, nin ninguna corporación. Non sabemos como se desenrola a actividade da mina. Estamos seguros que dentro de todos os parámetros legais, pero non podemos facer un manifesto sin coñecer cual é realmente os problemas técnicos. Non somos técnicos. Está ben facer un alegato de que a mina retome a actividade, de que os traballadores le cobren outra vez os seus salarios, que a zona liviana siga progresando. Pero meterse en cuestións técnicas, a min dame a entender que este escrito alguén o fixo, non sei quen. Porque eu non creo que vostede sea capaz de facer un escrito con análisis técnicos, eu non o faría. Creo que é temerario. Bueno, pois, a partir de agora, non sei qual será a postura que ten o Concello. Eu entendo, o que eu propoño é que faramos unha comisión, que nos entrevistemos ca Diputación, ca Xunta de Galicia, e que nos expliquen cuáles son as razóns técnicas que levaron esta suspensión temporal da actividade. Eso sería o básico, para que ter conocimiento nos, trasladar unha veciñanza e xuntarnos con traballadores ou incluso liderar accións que me parecen moi pertinentes, manifestarse, presionar. Pero para iso antes temos que coñecer cual é realmente as razóns técnicas, xurídicas e legais que levaron a esta suspensión. Por tanto, repito, vostede non tuvo a... Vamos a ver, é que non foi capaz de chamarnos, nada máis que para convocarnos. Usted cree que ese escrito non sería bom habelo consensuado con nos antes? É que usted podera escoitar as aportacións que tiñamos que facer. Eu creo que podíamos enriquecer ese escrito entre todos. Agora usted non nos dá ninguna oportunidade. Dícenos, isto é o que hai. Ou votades sí, ou votades non. Eu creo que non é unha forma de actuar democrática. Nin creo que lle faga ningún favor a mina nin aos traballadores esta forma de actuar. Dito isto, espero que as cousas se fagan de outra maneira, como a sentido común, contando ca oposición, e entre todos facer unha piña para axudar a mina e os traballadores. Se cada un tiramos hacia a nosa esquina, eu creo que pouco favor, flaco favor lle facemos. Nada máis. Neste caso é todo ao revés, é dicir, se contou que foi rápido, estuveron 9 días, 9 días hai que mirar os informes, hai que mirar todo, hai que falar coa Xunta, nos fixémoslo, nos tivemos entrevista coa mina, entonces a mina, máis ou menos, é que nos fai, o que nos dice, o que hai, e é por o que foi, que é un auto de suspensión, están coas súas alegacións, con todo, e nos tamén falamos coa Xunta. Pero, ustedes falaron e agora non lo dicen o que falaron. Pero foi no momento mandei incluso ayer o escrito, que o escrito foi feito ayer, Pero a mí mandoume parte do escrito por teléfono. Aí ten que me disculpar, mire, e hai outro grupo que nos deunos unhas propostas ou deunos unhas cousas. Pero vostede pode facer exactamente igual, Ah, claro. O sea, eu, anonte que convoquenos un pleno ás 4 da tarde, que foi cando me levou o amigo municipal de Luar, e teñemos que facer unha proposta. Usted non considera que esa proposta ten que chamarlos ustedes para que fagamos o que claro, pero vamos a ver, o outro grupo está exactamente no mismo momento, Vale. Foi no mismo momento, a todos. Perfecto.
Sí, que pasa? Que nos piden que axudemos, vai haber unha conferencia con periodistas aquí o luns, que me gustaría moito que viñeran ás 12, despois vai haber unha manifestación, ten que ya conceder ao seu delegado o martes 31, ás 12 da mañán, e se ya concede tamén a súa delegación da Coruña, pois terán o jueves, o 2 de noviembre, 12 horas na Coruña. Eso, o que nos non podemos ir detrás desto, temos que ir antes, pero é que nos levamos xa falado moito deso, non diga inacción, é ao mellor decirme que non están dispostos a vir aquí, eso é unha inacción, ou decirme que temos vida privada, temos a todos, claro que temos todos, pero hombre, se nos presentamos para cando nos chamen ao mellor vir, é verdad. Pero se estamos aí. Hai xente que ao mellor non pode vir e non pasa nada. Pero se usted convoca a pleno contra o día de antelación, é suficiente. Claro, se é un xente. Pero por que ten que convocar un día antes, ás 4 da tarde? Porque surgiu así, simplemente. Pero como surgiu? Qual é o motivo? Da entrevista que tuve coa mina e cos traballadores, que ayer ás 12 tuveron outra reunión, cos sindicatos e con todos. E do comité de empresa, con todos. Tuveron todos reunidos. Entonces, é máis que nada unha suxerencia que te fan e que tens que fazer. Pero se eu estou a favor de todas as iniciativas, o único que pido que se siga un procedimiento racional. Se vostede ten unhas conversas con minas, con industria, que a Xunta de Galicia, e nos convoca fai 3 días e nos explica, consensuamos un manifesto todos juntos, usted pon en riba da mesa ahora mismo un escrito feito por vostede e nos pide que lle digamos que sí. E non é claro que lle decimos que sí a todo o que contén o escrito de apoio a actividade da mina. O único que estou criticando son... Eu antes deixen falar. Vale, depois xa me cago. O único que estou criticando son as formas e as maneiras. Non son ni democráticas ni procesales. Non son normales. Hai tempo de sobra para que tivemos tempo da mundo para ver o feito de outra maneira. Eu non estou criticando o contido. Sí, contido técnico. Non o contido de apoio á mina e aos traballadores. Pero, por favor, que se faga de outra maneira. 9 días tivemos para ter unha xuntanza. E hoxe convocanos onte a 4 da tarde para ter hoxe a reunión ás 9 da mañá. Repito, me parece un procedimento que non é o adecuado. E a vostede chega aquí a oposición e ponga nun brete, isto é o que hai, ou lo tomas e o dejas. Non, nós temos opinións, podíamos haberlo consensuado, facer un escrito e tomar actividades todos xuntos para facer posteriormente. Nos vamos a estar en todas as manifestacións, vamos a estar en todos os sitios, vamos a juntarnos aquí cos traballadores con que faga falta. Repito, pido procedimientos democráticos e racionales a hora de convocar un pleno de apoio a estas iniciativas. Vale, totalmente democrático. Só eu teño que decir eso, o outro xa o dixo vostede, totalmente democrático. Damos a palabra ao grupo de verdad. Bueno, a noso que a convocatoria en si do pleno tamén nos parece un pouco precipitada porque podía haber feito con máis tempo. Pero, bueno, como se suele dicir, máis vale tarde que nunca, e nós, dende logo, é mellor ter un pleno urxente, dadas as circunstancias, ou dado que non se convocou antes, que non telo, porque, dende logo, para nós é moi importante que a Corporación Municipal se posicione, e se posicione nun tema tan importante como é esta situación que se está a vivir. Estamos no risco, que ás veces parece que non se ten en conta, no risco de perder o emprego e a actividade dunha mina que xera máis de 100 traballadores directos e máis de 100 postos de traballo, que son 100 familias, 100 personas, a maioría delas, a gran maioría son homes e mulleres novos que moitos deles xa crearon as súas propias familias aquí e teñen o seu medio de vida e teñen a súa recorrido vital ligado a Viana do Bolo, e que no caso de que se peche, pois sería catastrófico para a economía de Viana, primeiramente para eles. Por eso que para min o primeiro é a darlle o apoio a esos traballadores que están en risco de poder perder o seu traballo. Non hai que tomalo a coña, é unha cuestión que va real, porque o auto do Tribunal Superior de Xusticia decreta o peche cautelar. Entonces non estamos ante unha situación que poda ser probable ou futurible ou non, está encima da mesa. O auto é moi claro, o Tribunal Superior de Xusticia é un tribunal importante, é o máximo tribunal de Galicia e, bueno, dende logo non se pode tomar acta de coña, porque dende logo se executa significaría todo iso. Por lo tanto, para nós o máis importante son eses traballadores, son esas mulleres e homes, porque dende logo sería catastrófico para eles e para a economía de Viana.
Por lo tanto, para nós, o apoio total a todas estas persoas. Dende logo, para nós sería o primeiro que temos que expresar de todo o que significa toda esta situación, que non nos gustaría que ocurrira, pero que está aí, que é este posible peche ou esta actuación do Tribunal Superior. Despois tamén, dende logo, nos, a parte, xa o poi aí na propias declaración, que a Xunta de Galicia e a compañía actúen, porque, dende logo, se esta decisión do Tribunal Superior de Xusticia está porque hai algunha cuestión que non está totalmente clara, porque se non se estuvera todo tan claro, todo tan perfecto, pois o Tribunal daríalle a razón inmediatamente. Se lle dá a razón, en principio, para ese peche cautelar a unha asociación ecologista, pois será que hai dúbidas en algunhas cousas. Por lo tanto, que a compañía e a Xunta de Galicia pois actúen realmente con rapidez e con premura, porque, bueno, pois dende logo hai que sacar calquera dúbida, eliminar calquera dúbida no cumprimento das normas que hai, sobre todo as normas medioambientais, que é polo que en principio parece ser que é polo que está hai este problema relacionado ca mina. Entón, dende logo, pois pediríamos e exixiríamos á Xunta e á empresa que actúen responsablemente, que actúen unanimemente para solucionar todos estes problemas. Tamén, dende logo, que eliminar calquera dúbida ante a población de Viana de que poda haber ningún tipo de problema medioambiental, pero máis que medioambiental, o que eu penso que xera moitas dúbidas é problemas, por exemplo, cas augas, que é onde hai unhas pequenas, onde hai dúbidas na poboación de Viana. Entón, a parte de que agora, neste momento que estamos, que é luitar para que se poda cambiar esta decisión do Tribunal Superior de Xusticia, pero, dende logo, despois ten que haber unha campaña informativa para que despexar calquer tipo de dúbida. Aí eu pediría ao Concello que tamén participe en todas as cousas, que debera participar, ten que participar en todo. Dende logo, no pasado participou na actuación con respecto á apertura da mina, e agora tamén ten que estar aí atento a participar. Entón, nos o que pediríamos é que haxa esa campaña, non digo agora, porque agora hai que estar ao que está, e o que é neste momento é a traballar para que esa actuación do Tribunal Superior da que discrepamos, e que tamén quero recalcar que o BNG non está de acordo co peche, así o dicimos claramente, estamos en contra do peche cautelar, non nos importa dicilo, ao contrario, estamos dicindo claramente, pero, bueno, despois que hai que tamén quitarlle esas suspicacias á población, sobre todo nesas cuestións. Bueno, xa digo, pedir tamén, como xa dice o manifesto que vamos a apoiar, ou a declaración institucional, pois pedir o apoio de toda a veciñanza de Viana, pedir o apoio de todas as institucións, de todo o que podan estar involucrados, partidos políticos, corporación, todo o que a sociedade civil, asociacións, todo o que podamos, pois para traballar polo futuro de Viana, porque ao fin de cuentas, se a mina sigue con todas as condicións que teña que seguir, pois, dende logo, sería moi positivo para Viana. Ese peche, dende logo, sería unha catástrofe económica para o noso concello. Moi ben, estamos de acordo totalmente, como xa vai na proposta, a proposta dense conta que foi mandada así, desde ayer para hoxe, iso é verdad, pero xa ven, a proposta xa pon corporación municipal, non pon partido político, nin pon grupo de goberno, nin nada máis. É dicir, que parta de todos nós, os que formamos a corporación. Entón, simplemente facemos a votación, votos a favor. Pois por unanimidade. Moitas gracias, disculpen a hora, disculpen o tempo, pero seguro que será. Damos por cerrar a sesión.